Binergy, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Binergy é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Binergy, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuido por Soaga. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. O persoal da Estación Fitopatolóxica Areiro, centro investigador da Deputación de Pontevedra, recomenda manter a vixilancia ante a posible aparición de botrite nas uvas, xa que se van incrementando os azúcares, este fungo ten maiores probabilidades de instalarse e tamén se hai feridas nos grans. Neste senso, os técnicos observaron esta semana en diferentes zonas da comarca do Rosal acios de loureira con rachos lonxitudinais na pel, que enseguida se encheron de micelio do fungo. As precipitacións e a humidade relativa moi elevada por néboas e orballos unidos a unhas temperaturas altas son outros factores que favorecen a este fungo oportunista, a parte do varietal e das feridas. Por iso hai que manterse alerta e continuar tamén as labores culturais que favorezan a ventilación das uvas, pois nalgunhas viñas nas que nace auga ou que están a ser regadas en exceso, o desenvolvemento vexetativo e tamén das ervas da cuberta pode favorecer a aparición do fungo. No relativo ao mildio, a estas alturas da campaña, con prácticamente todas as variedades co pintado xa avanzado e entrando en fase de maduración, os acios non son susceptibles ao patóxeno. Con todo, os técnicos de Areiro advirten de que algunhas variedades, sobre todo tintas, non o teñen completado e aínda poderían ser afectadas de rexistrarse condicións favorables. De todas maneiras, polo de agora únicamente apareceron síntomas nas follas novas de algúns pampos, pero tampouco de xeito significativo. Como as previsións a curto e medio prazo continúan anunciando tempo estable con ceos maioritariamente despexados e ventos de dirección dominante norte ou nordés, non haberá risco elevado de que continúe a aparición de manchas e probablemente as que hai irán secando polas altas temperaturas diurnas e a influencia do sol. Deste xeito será improbable que continúe a defoliación que se observa nas plantas testemuña e tamén nas partes altas das parras que tiveron máis mildio. Por outra banda, os técnicos de Areiro observaron esta semana viñas no Salnés con síntomas de
trips. De feito, nas plantacións con malas condicións a nivel do solo e nutrientes, as poboacións son elevadas. En ese caso, recoméndase unha intervención insecticida. ¿Te preocupan los efectos del mildiu en tus viñedos? Ha llegado Orondis Ultra, un gran salto frente al mildiu. Gracias a sus dos materias activas, oxatiapiprolina y mandipropamida, y sus dos modos de acción diferentes, ofrece una alta eficacia y una excelente persistencia. Orondis Ultra es sistémico y translaminar, lo que proporciona una protección adicional de los nuevos brotes, debiendo de realizar la aplicación desde el inicio de la floración hasta el cuajado. Gracias a su resistencia al lavado, incluso soportando fuertes lluvias 1 hora después de su aplicación, hace que Orondis Ultra ofrezca la máxima protección. De un gran salto frente al mildiu con Orondis Ultra. Y lo mejor es de Syngenta. Xa se publicou no Diario Oficial de Galicia a convocatoria de 2025 das axudas para a promoción do viño galego en terceiros países fora da Unión Europea, para as que a Consellería do Medio Rural destina 1,7 millóns de euros, co obxectivo de apoiar o sector vitivinícola da nosa comunidade. Nos últimos 7 anos realizáronse dentro desta liña preto de 150 programas de promoción e xestionáronse máis de 8 millóns de euros. Estas achegas buscan fomentar o coñecemento das características e calidades do viño galego máis aló das fronteiras da Unión Europea, coa fin de mellorar a súa competitividade no estranxeiro mediante a apertura, diversificación ou consolidación do mercado nestes países. Nesta liña poderán beneficiarse das axudas as empresas vinícolas, as organizacións de produtores vitivinícolas e as súas asociacións, as organizacións interprofesionais ou os órganos de xestión e de representación das denominacións de orixe protexidas e indicacións xeográficas protexidas vitivinícolas, así como as súas asociacións. Compre destacar que estas achegas enmarcanse na intervención sectorial vitivinícola, que a súa vez se atopa o abeiro do Plan Estratégico Nacional de Política Agraria Común do Reino de España 2023-2027. É dicir, un contexto favorable para o sector que repercute positivamente na comercialización e internacionalización dos viños galegos e tamén contribúe a mellorar o agro da nosa comunidade. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. A denominación de orixe Rías Baixas está a piques de despedir o seu calendario de festas vitivinícolas deste verán. Farao este fin de semana coa última cita, a Festa do Viño do Condado do Tea, un evento que fará de Salvaterra do Miño a capital da Deo. A cita cumprirá a súa edición número 65 e celebrarase os días 23, 24 e 25 de agosto. Declarada de interese turístico de Galicia, amplía recinto e número de adegas participantes. Tenemos 4 bodegas más, creo que vamos a ser 42 bodegas este año, vamos creciendo, seguimos teniendo el apoyo del Concello de Salvatierra y nuestra cofradía encantada de tirar por nuestros vinos. Nesta edición o pregoiro será o actor e cómico Sergio Pazos. A lectura será o domingo a 1 do mediodía, xusto despois do 30º gran capítulo da Confraría do Viño do Condado do Tea e Escumosos. Este ano uniránse á orde Vanessa González, Alba González, Ricardo Briz, Miguel Ángel Alonso, Miguel Pérez e o propio Sergio Pazos como confrade de honra. Y vamos a nombrar 6 cofrades que voy a mantenerlos hasta el día 15 en secreto. Y vamos a llenar la fiesta. Tamén repite nesta edición o Túnel do Viño, unha das actividades estrela da programación. Hacemos el Túnel del Vino en el museo, que sabes que es un lugar estupendo. Este año hemos aumentado el número de sommeliers que vamos a tener disponibles. Nos interesa mucho que el túnel funcione, porque en el túnel hemos comprobado en las anteriores ediciones que entra mucha gente joven. Ese es un público potencial, efectivamente. Luarna Lubre de Vacas, Roy Casal, Monboi ou Leña Verde son algúns dos grupos que se encargarán de poñer a banda sonora esta 65 edición.
Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. O viño máis premium de Adegas Fillaboa, a Fillaboa 1898, foi recoñecido na súa nada 2016 con 100 puntos na Guía Peñín 2025. Trátase da máxima puntuación obtida por este viño, que conseguiu 96 puntos no Rías Baixas Special Report de Tim Atkin e na Guía Proensa 2024. E na súa nada anterior 2010, que foi a primeira elaboración, alcanzou o Best in Show en Decanter con 97 puntos. A Fillaboa 1898 foi un dos 3 viños brancos que obtiveron 100 puntos nesta guía, sendo este viño branco albariño de Fillaboa un dos 3 mellores do noso país. Nesta edición participaron máis de 9.800 viños, dos cales foron soamente 8 viños os que obtiveron 100 puntos. A Fillaboa 1898 é un viño da nada 2016, da cal só se elaboraron 6.600 botellas, orientado a un consumidor que busca viños brancos exclusivos, exquisitos e cunha elegancia única. Procede das mellores uvas de 8 parcelas e permaneceu un mínimo de 6 anos de crianza sobre leas finas, o que confire este albariño un volume e redondez en boca difícil de atopar neste tipo de viños. Ademais, mantén a frescura dos albariños novos e potencia a complexidade e elegancia dos grandes viños brancos. O director xeral de Masabeu Adegas, José Masabeu, asegurou que este recoñecemento é o resultado dun traballo ben feito, da unión de varios factores esenciais para poder elaborar un gran viño. Un bo terruño, un importante traballo en viñedo que dá como froito unha gran materia prima, dixo, e un grandísimo equipo. Pola súa banda, Isabel Salgado, enóloga de Adegas Fillaboa dende hai máis de 25 anos, afirmou que este viño branco é o resultado dun profundo traballo de moitos anos, tanto en viñedo como en adega. Todos os viños desta adega obtiveron puntuacións iguais ou superiores aos 90 puntos nesta guía. A los franceses les encanta con... Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. O Xoves de Kodax, unha das propostas musicais da adega Martín Kodax, tense convertido nun evento imperdible dentro do calendario do verán na comarca do Salnés. É a terceira vez que vimos. Está fenomenal, super bonito, como todos os anos. Sempre solemos vir unha vez e nos gusta moito, porque o temos aquí ao lado e a veces non lle damos importancia que temos ao lado. Dende a súa terraza nas instalacións de Vilariño, a proposta mestura sol por viños e o talento de diferentes artistas, ofrecendo actuacións con fusións preparadas específicamente para esta cita tan especial. O noso obxectivo cos Xoves de Kodax é reforzar a nosa proposta cultural e a nosa aposta pola cultura como símbolo de identidade, que é o que fai que teñamos estes albariños por estar aquí na zona do Salnés, por ser galegos, e, pois, como todos os anos, é un programa bastante ecléctico. Este verán pasaron polo Xoves de Kodax Miguel Lamas e Miguel Poveda, Moisés Fernández e Antonio Carmona, Mondra, Ousumra e Niño de Elche. Muy importante la labor de los Xoves de Kodax porque de alguna manera el poder trabajar como hemos estado trabajando una semana, de juntarnos y poder exponer es algo que no acontece muchas veces, ¿no? Y es, digamos que está a una altura que para nosotros la experiencia ha sido altamente gratificante.
Pola súa banda, a Pedreira foi a encargada de pechar este ciclo de concertos tan especiais que esgota entradas no momento de sacalas á venda. Estoy encantada aquí en Martín Codas. Precioso, vistas increíbles, o sea, maravilloso. É unha terraza única, do mellorciño que hai en calquer parte do país. A verdad que é un sitio inigualable. Ainda encima a combinación ca música. Pois mira, pareceme un entorno maravilloso. Un viño maravilloso tamén, aínda que levo solo un, pero bueno. Un sitio super agradable, moi bonito e esperemos que o concerto nos guste tamén. Outro trazo importante do Xoves de Codax é o seu carácter solidario. En cada unha das xornadas o recadado na billeteira destínase a diferentes ONGs e asociacións sen ánimo de lucro para axudalas a manter o seu labor. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Alvariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Zorvec Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra.